Os traballadores de Ence convencen a Xunta e o Goberno galego toma como propio argumento en favor de que os terreos da pasteira en Lourizán pasen a estar adscritos á Autoridade Portuaria de Marín. Esta mañá o conselleiro de Industria, Francisco Conde, e a titular de Emprego, María Jesús Lorenzana, mantiveron unha reunión en Santiago con traballadores da factoría. O Goberno galego ve con bos ollos esa solución xurídica que suporía que as instalacións de Lourizán se adscriban ao ámbito competencial da Autoridade Portuaria de Marín. Isto suporía que esas instalacións se desvinculen da legislación de costas e sexan sometidas á legislación de portos do Estado, unha solución que, segundo indican, permitiría manter a pasteira no seu emprazamento actual. O principal argumento para xustificar esta modificación é que os portos son dominio público marítimo terrestre, pero cumpren unha finalidade especial á hora de realizar e facilitar actividades económicas complexas e de interese xeral. O Goberno galego adiantou ademais que trasladará esta proposta ao Consello Consultivo para que emita un informe que será trasladado despois á Administración Central para a súa aprobación.